Son Anxo Arca, o alcalde de Padrón, e agora neste tempo, no que xa vai rematando o ano 2024, é o momento de facer un pequeno balance do que foi todo este ano para nós. Levamos ano e medio ao fronte deste goberno e durante este último ano sacamos adiante múltiples proxectos. Hoxe estamos nesta renovada plaza de Fondo de Vila, onde toda a xente pode desfrutar deste novo concepto urbanístico. Temos a Biblioteca Municipal, que acaba de ser renovada, o Parque da Desembocadura, temos, en fin, unha inversión feita en todas as instalacións públicas municipais, escolas infantís, tamén nos pabillóns públicos municipais. Creo que é algo moi evidente que toda a cidadanía padronesa pode percibir, e é que Padrón está en marcha. Temos moitos proxectos que están sendo executados e outros moitos que se verán ao longo de 2025, non? Pois, como por exemplo, acabamos de conseguir unha subvención de 400.000 euros para afrontar a reforma integral da Escola Infantil Municipal, ou este proxecto que vai a ser revolucionario para renovar a Praza de Abastos. A máis disto, decirvos que o Goberno traballa arreo para conseguir que Padrón avance o máis rápido posible. Todas as concelleiras e todos os concelleiros estamos moi integrados e traballando a diario para que Padrón vaya adiante e o faga de xeito o máis rápido posible. E nada, a mí me queda felicitarvos o Nadal, neste Nadal que temos preparado para todas as padronesas e todos os padroneses, pero tamén para toda a cidadanía que nos queira visitar. Creo que se ve a diferencia moi notable do que podemos facer a nivel de Nadal. Vedes toda a iluminación que temos preparada neste pobo tan fermoso que temos, así que estades todos invitados. Vos desexo un ano cheo de ledicia e de progreso para o ámbito personal e tamén no ámbito profesional, non? En Padrón tedes a vosa casa e, por tanto, aquí nos vemos. Ola, son Chus Campos, a Concelleira de Turismo e Festexos do Concello de Padrón. Nada, como ben sabedes, estamos de Nadal en Padrón. Quero primeiramente convidarvos a todas e a todos que veñades a ver as nosas luces. Como sabedes, queremos posicionar a Padrón no mapa de Nadal de Galicia. Creo que estamos conseguindo. E logo tamén, pues facer unha mención á miña Concellería de Turismo, que, como sabedes, estamos conseguindo grandes logros nesta área, como por exemplo foi a consecución dunha renovación integral do Paseo da Desembocadura con unha subvención de turismo con fondos Next Generation. Outra cousa foi a consecución da Q e da S de sostenibilidade de turismo para a nosa oficina, cousa que nos pon en unha situación de alta calidade na oferta turística aos visitantes do noso pobo. Outra cousa será o novo proxecto que temos para a oficina de turismo ubicado na Praza de Abastos, xusto no camiño de Santiago, ao seu paso polo Paseo do Espolón, que esperamos poder telo conseguido en poucos meses, non? Fáltanos solamente a financiación e pasaremos a construílo. E nada máis, felices festas a todos, feliz 2025.